situando aquí diante do Concello e comezamos coas intervencións deste acto, esta ofrenda floral que cada 17 de maio nos concita aquí diante destes xardíns municipais. Nesta xérida mañá de primavera, escoltados pola nemanza pétrea dos irmáns Valladares, a Estrada e os estradenses renden homenaxe á lingua galega ao tempo que Galicia e os galegos homenaxean a Roberto Vidal Bolaño e o teatro. Xusto no ano que se compren 150 anos da publicación dos Cantares Gallegos, libro que inicia o rexurdimento das letras galegas, do que tanto Marcial como Avelina Valladares serán piares básicos, o teatro pide paso consagrando o esforzo literario dun dramaturgo que prestixou o galego como a lingua dramática e como a linguaxe escénica. Pero mentre Roberto Vidal Bolaño teceu os primeiros mimbres do teatro profesional coa creación da compañía Entroido por Terras de Compostela, en terras viguesas eran outros os xoves que poñíamos alicerces do feito teatral en Galicia. Entre eles, Cándido Pazó, a persoa que hoxe nos acompaña para facer o pregón deste homenaxe ás nosas letras. Se importante a figura de Roberto Vidal Bolaño na dramaturxia galega, non menos importante a figura de Cándido Pazó, actor, contacontos, director, contacontos, dramaturgo, contacontos. Sería imposible facer un percorrido pola historia moderna do teatro galego sen tropezarnos coa decisiva aportación deste polifacético creador. É unha honra para min deixarvos na compañía de Cándido Pazó. Moi bons días a todos. Este ano o homenaxeado Roberto Vidal Bolaño puxo no facilísimo, porque con esta simboloxía que el puxo de moda, que é o nariz, pois rapidamente xa vamos fotógrafos, pim. Isto para ele quería dicir moito, porque se reclamaba en grande medida Buffon. O Buffon tiña o permiso e mesmo a obriga de meter os dedos na chaga, de molestar o poder, mesmo sendo parte dos mecanismos do poder, que aínda que por unha parte persegue a crítica, pola outra sabe que mesmo sendo subversiva a crítica é necesaria. Estou encantado de estar aquí porque este feito de que vostedes todos os anos lle dediquen unha ofrenda floral a quen no seu momento, 1970, era un rapaz de 10 anos, mereceron o irmán e mala irmá o seren os homenaxeados no Día das Letras Galegas, o feito de que o lembren cada ano conecta con algo que para min é esencial, é importantísimo, que é a memoria que é a maneira de vivir por extenso. E eu creo que neste caso a Estrada, pero pode ser noutro caso calquera, temos a obriga de efectivamente lembrar aquilo que nos ilumina, e cando por azar ou por o que sexa alguén ilustre, neste caso ilustre nas letras, naceu nunha vila, está ben que todos os anos, con motivo neste caso das letras galegas, se lembre. Iso é efectivamente memoria, iso é recoñecer que somos o que fomos, e que se sabemos homenaxear e se sabemos estudar e coñecer o que fomos, poderemos ser aquilo que máis ou menos queiramos ser, pero sobre todo teremos un futuro. Cando se homenaxea a alguén nas letras galegas, evidentemente estamos a falar de homenaxear a alguén que foi notorio na literatura, ben na poesía, que para min é unha arte do intenso, de ir á esencia, ao cerne, ao fondo da palabra, ben na narrativa, que para min, estou sendo un pouco simplista, pero tamén é un acto que non é un acto académico. A narrativa é a arte do extenso. Nunha novela un pode ir aquí e alá, no espazo, no tempo, crear paisaxes,
falar de miles e miles de mundos, ou tamén se pode premiar a alguén que traballase, como no caso de Roberto Vidal Bolaño, no teatro. E o teatro para min é a arte do próximo, do cercano, porque está pensado para que nun primeiro momento sexa un acto de comunicación entre seres vivos, os actores, e seres vivos, os espectadores, que partillan un espazo nun mesmo tempo e nunha mesma circunstancia. Por tanto, normalmente o teatro, aínda que sexa un teatro escrito ás veces a partir dunha temática histórica, é sempre unha arte do actual, unha arte do que está a pasar, unha arte do cercano. Sempre se lle trata de falar ao espectador de cousas que o espectador coñece, ben por vía directa, ben por vía metafórica, como dixen, tomando temas históricos. Roberto Vidal Bolaño era, en grande medida, un representante diso, da cercanía, porque tocaba temas que a xente coñecía e recoñecía. Se estudamos a súa obra, os seus títulos, estamos vendo que sempre hai algún aspecto, algún tema que ou estaba na actualidade máis absoluta ou estaba aínda nun imaginario moi fresco, porque remitía momentos históricos recentes ou suficientemente vivos na memoria da xente. Por outra parte, dase unha circunstancia este ano que non desmerece outros anos, pero que hai que salientar, e é o feito de que o homenaxeado hai 10 anos que faleceu, por tanto é moi recente a súa presenza entre nós. Entón, claro, nos miramos para ali e miramos Teatro Principal e resulta que o homenaxeado deste ano estivo bastantes veces no Teatro Principal, tanto no novo Teatro Principal remodelado como cando era pois aquel bello cine, teatro, que daba un pouco de medo entrar, que tiñas medo que che caíra algo na cabeza. Estivo aí, botou os seus pitillos, seguramente tivo broncas con algún dos traballadores do teatro que lle dixo que non se podía fumar no escenario, e ele diría, somos de Berajar, esta cousa era así, que era un home así de moita xeria. E iso realmente nos dá a posibilidade de este ano celebrarmos as letras galegas dunha maneira como máis fresca, como máis próxima, como sabendo que estamos a falar de alguén que non pertence á historia neste sentido libresco, sino que pertence á historia realmente no que a historia ten de vida, que está aí, que nos cruzamos con el pola rúa, que partillamos momentos no teatro. Posiblemente outros anos non pase así. Intuo que o ano que ven tamén vai ser parecido, non sei por que, eu teño as miñas quinielas, e nas quinielas de todo o mundo creo que está a mesma persoa na cabeza. Non vou dicir, ou sí, dicir que non son da Real Academia, eu creo que o ano que ven que non van dedicar a Casares con todo, con absoluto merecimento, e vai pasar exactamente o mesmo, imos ter esa sensación. Tamén penso que a partir de agora estamos entrando nesa época na que cada vez máis vai haber xente que non hai moito que faleceu a que dedicarlle as letras galegas, porque, por sorte, a partir dos anos 60, 70, 80, a literatura galega tomou un pulo, un impulso, unha vida que fai que a partir de agora e daqui para diante haxa tantísimos candidatos e candidatas que sexa difícil encontrar cada ano a quen homenaxear. Outro día falaballe eu a unha persoa moi importante na literatura galega, dicéndolles que se lle interesaba ser un homenaxeado das letras, e dixo que se podía ser dentro de 60 anos mellor, que non tiña presa ninguna. É curioso porque iso me fixo lembrar que eu a Roberto Vidal Bolaño, a que considero o maior escritor teatral de todos os tempos, dito así en termos absolutos, nada relativos, digo, non hai, e na cabeza de repente venenme nomes ilustres, nomes como, por exemplo, de Dieste, nomes como de Otero Pedrallo, nomes como de Castelao e os seus vellos non deben de enamorarse, nomes ante os que hai que sacar o nariz,
podía traer o chapeu, que tamén o teño, porque resulta que en Santiago hai unha tenda que che vende o kit Roberto Vidal Bolaño. Fun ali, porque é unha tenda destas de bromas, a comprar un nariz e dixeronme, sí, de Roberto Vidal Bolaño, tome, nariz e chapeu por 10 euros. Xa che fan un paquete. Digo que incluso pensando en nomes tan importantes, incluso así, eu digo que Roberto Vidal Bolaño, coa obra que ten, e hoxe por hoxe o gran clásico, o inmenso clásico da literatura dramática galega, o maior dos autores de teatro que a toda agora tivemos. E eu, que xa recoñecía isto con el nos últimos anos, un día dixenlle, Roberto, lembrando o mismo que lle dixera Valle Inclán a don Marcial Lalanda, insigne torero, que lle dixo don Valle Inclán, maestro, usted en el arte de los toros lo ha hecho todo, solo le falta morirse en el ruedo. O que Lalanda respondeu, se hace lo que se puede, se hace lo que se puede. Pois eu dixelle a Roberto o mesmo, Roberto, ti que no teatro ainda es novo e ainda podes facer moito, pero realmente xa o fixeches todo. Para ser un clásico só che falta morrer. Mal sabía eu que 3, 4 ou 5 anos máis tarde se lle declararía unha enfermidade que o levou por fin a pasar por esa triste circunstancia que hoxe non ten remedio e que o único que podemos facer efectivamente é seguir dándolle vida na nosa memoria e sobre todo utilizando os teatros para facer os seus espectáculos, porque os teatros teñen que ser lugares vivos, non porque os profesionais do teatro vivamos disso, sobre todo e ante todo porque o público, porque os cidadáns, e os teatros páganse cos impostos dos cidadáns, digo, os edificios, son realmente os protagonistas deses espazos e os que merecen a atención das autoridades e a atención das institucións. Estou encantado como home de teatro de que este ano isto sexa así, así que por iso quixen vir eu tamén con este nariz, porque eu tamén estou de festa. E aínda que o que dixo Lueiro é un tremendo exagero, iso de decir Cándido Pazón non é menos importante que Roberto Vidal Bolaño, é un exagero absoluto. Aínda así considero que eu, como todos os meus compañeros, son tamén un pouquiño homenaxeado. Moitísimas grazas e para o que faga falta. Pois, agora será o alcalde da Estrada, José López Campos, encargado de poñerlle o broche unhas palabras a este vive acto de homenaxe a Linda. Moi ben, Dueiro, Cándido Pazó, ilustre Cándido, que hoxe nos acompañas e que ademais concitaches moita expectación no noso povo, e pude contrastar tamén que hai moita xente que te aprecia e que te quere aquí, e por eso estamos moi orgullosos de que nos acompañes hoxe. Queridos compañeros de corporación e queridos veciños, Asociación a Banda de Gaitas de Barbude, que tamén nos acompaña, como todos os anos son fiéis a esta cita e a este acto, pase o que pase, climatolóxicamente falando, sempre están dando o seu maior nivel en este Día das Letras Galegas tan importante para nós. Como sabedes, eu son bastante de improvisar, e o amigo Lueiro sabe que moitas veces prepara unhas palabras e poucas veces al respecto, pero no Día das Letras Galegas sempre se me queda esa sensación de que debo ceñirme o guión pola importancia e a trascendencia que ten este día tan sinalado e, sobre todo, ante este ano, ante Roberto Vidal Bolaño e ante o seu teatro principal, onde tantas veces estivo. Recordábamos con Manuel Manquiño outro día na representación que fixo, as veces que estiveron aquí traballando encima do escenario e, desde logo, ante o teatro principal, ante o monolito, ante o recordo aos irmáns Marcial e Belina Valladares e ante esta ilustre casa centenaria, por certo, inaugurada no ano 1912, que fixo xa 100 anos, pois creo que debo ceñirme o guión e dicir estas pequenas palabras. E este acto que hoxe celebramos aquí sirve para render, como decía Cándido, para render esa merecida homenaxe e esa lembranza a todos aqueles escritores, non só homenaxeados, sino a todos aqueles escritores estradenses que contribuíron co seu legado literario a dignificar
o noso idioma, o idioma propio, transmitindo de xeración en xeración. Dende o trovador medieval Pai Soares de Tabeirós, pasando polos irmáns, como dicía antes Marcial e Avelina Valladares, don Manuel García Barros ou don Manuel Rimón de Portela, foron moitos os escritores que, tomando a nosa lingua, a lingua galega, como referencia, como nai, como guía, nos permiten falar hoxe da existencia dunha vizosa actividade cultural na nosa vila, na Vila da Estrada, impregnada de san e puro galeguismo que serve de referencia en vilas e cidades de Galicia inteira. Nese voluntarismo, nesa brega, nese traballo sistemático por defender a nosa lingua nai, debemos atoparnos todos canto recibimos a herdanza dos nosos antecesores. E non de forma esporádica, e non para celebrar a efeméride de cada ano, senón para converter a nosa lingua, a lingua galega, na ferramenta capaz de dar alento ás nosas vivencias, aos nosos sentimentos, á nosa vocación profesional, facendo da fala un proxecto de futuro e de diaria convivencia. Nesta emblemática data, debemos de dicilo ben claro, apostamos pola nosa lingua e apostamos pola nosa cultura, a galega. Unha aposta que vinculou tamén Roberto Vidal Bolaño, autor homenaxeado das letras galegas, a súa experiencia vital e profesional. Se para moitos sectores da nosa sociedade o uso do galego é unha nova realidade, podemos dicir que o teatro foi durante moitas décadas de escuridade lingüística o facho que alumeou e alientou a nosa fala. E por iso que agradecemos a presencia aquí, como dixen antes, do noso pregoeiro deste ano, de Cándido Pazó, e lle decimos ademais, sendo unha referencia do teatro galego, que lle estamos moi agradecidos de que elexise a Estrada, o Concello da Estrada, para facer este acto de homenaxe esta mañá de chuvia. E ademais, decirlle tamén, como falábamos antes deste acto, que o teatro e a súa actividade é o que ten, incluso chega ata o nivel de que non vai a poder ver ou asistir a un acto que se vai a celebrar esta tarde noite, que é a final da Copa do Rei, que eu sei que tiña moita vontade de poder asistir, pero o seu que facer non lle vai a permitir poder velo, pero sei, ademais, que o vivirá de unha forma directa. Como decía Cándido, un dramaturgo, un actor e narrador de talla universal, un arquitecto da palabra, un renovador da oralidade e da cultura popular, un constructor, así pois, da nosa lingua, da nosa identidade, de Galicia. Cándido ten moito mérito, engadido e facelo xusto nunha época da globalización tecnolóxica onde a transmisión dos valores éticos e culturais que sustentan a nosa identidade se fan cada día, se caben máis necesarios. Nada máis, reiterar para rematar a aposta antedita. O futuro está na lingua e é a nosa obriga seguir impulsando todas aquelas iniciativas que fagan da lingua arte, concordia e futuro. Feliz Día das Letras Galegas. Ben, pois aquí remata xa este humilde acto da nosa lingua e aqueles que axudaron a crear con seu esforzo e talento a lingua literaria galega. Aquí remata este acto na certeza de que un pobo que non fala a súa lingua é un pobo sen identidade de seu.